Hola, boas tardes, chámome Gabriel, son do PCPI de Carpintaría, teño 16 anos e o libro que vos recomendo é El Príncipe de la Niebla, de Carlos Ruiz Zafón. Trátase de un ser diabólico, un mago, que compra almas de xente que as vende, e resulta que un home non pode ter fillos, e entonces o mago dicelle que pola súa alma conseguiría que tuvera un fillo. Pois a persona esa acepta e ten un fillo, e despois, como non quere que o mago lle leve a alma do fillo, ofrecella dele, pero resulta que non quere a alma do pai, quere a alma do fillo para que o pai sufra. Entonces, o que fai o pai é esconder o fillo. Tres motivos que vos vou a dar para que leades este libro, pois son moi fáciles. O primeiro que é un libro que é corto, non é destes de 300 páginas que acaban te cansando, ten 170 páginas aproximadamente, léense nun día prácticamente. O segundo, é un libro moi divertido que non digo desde o principio, pero ao ler as 10 páginas xa non podes parar, non é destes libros que te meten na cama, les 3 páginas e xa che entra o sono. Todo o contrario. O terceiro que é un libro moi entretenido, que vaiche cambiando, estás en terror, divírteste, hai momentos que o pasas ben, logo hai momentos que estás un pouco como que lle pasará, pobre. É un libro que a verdade é que está precioso, e para min é o mellor libro que leí. Non me gusta moito ler, pero sí, señor, este libro sí que o recomendo porque teño un moi bon recordo dele.